Ola, moi boas, son Pepe Formoso, xornalista, empresario de turismo, entre eles dun orgullosísimo hotel literario Bela Fisterra e tamén presidente da Asociación de Empresarios de Turismo da Costa da Morte. O galego somos nós, non se entende Galicia sino o noso idioma que nos relaciona tan directamente co celtismo e con todo ese maravilloso marco atlántico. A palabra que eu utilizaría como referencia, bueno, tería varias, non como todos, pero sí que me gustan dúas polo seu significado: xuntos e retranca. Retranca é unha palabra fermosísima que nos representa a maravilla e creo que é algo tan noso que é moi difícil de explicar. Unha ironía, un sarcasmo, non, retranca. Moitas veces, falando coa miña familia, non tiñas moi claro se o que estabas recibindo unha bronca, se estaban rindo de ti, se estaban rindo con eles. Bueno, era algo maravilloso e sigue sendo maravilloso. Unha palabra ben fermosa, retranca.